Como alcalde estou contento como presidente da Asociación de Concellos polos que pasa o Camiño de Inverno. Estou moi agradecido, como non podía ser de outro xeito. Merelles, tiña ganas de facelo públicamente, aínda que levo dito en moitos sitios e en moitos círculos. En Valdeorras temos moita suerte, que viñeras a entrar de director de turismo, porque ao final a nosa comarca necesita ter un punto de apoio na Xunta para que certas cousas salgan, non? Entonces estou doblemente contento e agora con isto, con que tú estés aí, xa te podo decir que triplemente contento. Moitísimas gracias, desde logo en nombre da asociación, en nombre de todas as asociacións e en nombre do Concello de Vilamartín, e no meu propio, por suposto. A obra que vedes, que se vai a inaugurar, que os de Vilamartín e a xente de Valdeorras xa vimos de inaugurar todo este tempo de atrás, mereceu a pena en moito sentido, non só polo tema dos peregrinos, que principalmente se fai por eles, pero merece a pena tamén polos propios veciños e veciñas da comarca de Valdeorras, que sei e me consta que incluso veñen do barco e da rúa a facer o camiño, porque lles encanta a maneira na que quedou e o espazo. Unha teima xa desde fai moitos anos por parte do Concello de Vilamartín, que vimos dicindo que temos que apoiar o camiño de inverno e que temos que estar facendo todo o que sea posible para que o camiñante, polo menos na zona de Valdeorras, porque ven de pasar por carreteras de formigón, de pinche, de outras cousas que non son as agradables para camiñar. Vimos dicindo isto desde fai moitos anos, xa cando era membro da asociación do Camiño por Valdeorras, e estábamos dicindo mesmo, é moi urxente facer os camiños e facelos de terra e que o camiñante descanse un pouco as pernas. Isto é unha prueba, nós xa viñamos de facer outro quilómetro máis atrás e o propio Concello fixemos outro quilómetro máis ou menos, sumando a isto estamos falando que estamos chegando a 4 kilómetros de camiño de terra polo noso Concello, que nos faltan 3 kilómetros aproximadamente, que vamos a seguir loitando. Son espacios complicados porque trátase da zona de Pizarras Gallegas e a zona de Arcos, nas que os espacios entre a Nacional 120 e a vía do tren é unhas zonas complicadas para pasar, pero nos xa abocamos e xa fixemos parte do camiño e xa sabemos que hai maneira de posibilidade de poder facelo. Así que nada, non quero enrollarme moito máis, só agradecervos de verdad e non nos olvides, sigo loitando por o turismo en Valdeorras, sigo loitando por poñer en valor este camiño que sabemos que ten moito futuro, pero que tamén sabemos que é preciso seguir invertindo nele. Así que nada máis, e deixoche a palabra. Moitísimas gracias.